Boa tarde a todas, a todos os que estáis aquí e as que nos están seguindo neste momento, nestas jornadas sobre as novas formas de violencia. Jornadas que se celebran justamente no Día Mundial da Filosofía e permitideme que faga esa referencia, porque creo que é importante que sigamos a reivindicar o pensamento crítico, a capacidade para mudar as cousas dende o pensamento. Decía Judith Butler, un dos últimos textos, que as ideas, o pensamento non cambia o mundo, pero que o mundo non cambia sin ideas nin pensamento. Creo que esa reflexión é totalmente, para min, pertinente nunha jornada sobre violencia institucional. E tamén quero lembrar que justamente unha filósofa, Simone de Beauvoir, a que comeza a estructurar eso que hoxe podemos denominar teoría feminista. Pero como ben me recordaba fai uns momentos, me o porteiro, igual temos que, para as que sodes máis novas, non? Así como unha cosa, como unha reflexión de abuelas, máis ou menos. Facer unha pequena reflexión sobre que o feminismo ten, diríamos, na miña óptica, polo menos 3 fíos. Un fío, pois será ese fío do pensamento, da reflexión sobre os conceptos, da búsqueda das pegadas das mulleres, da súa invisibilización, da rigurosidade da que nos falaba a coordinadora da Valeduría do Pobo. Outra dos seus fíos serán esas políticas institucionais que se van implementando con máis dificultades seguramente das mulleres que están en política das que vos podedes imaginar, e deso vos podría falar moito María Xosé, que foi a primeira concelleira de muller do Estado español, a terceira que se forma, non? Se non me falla a memoria, no ano 87, esa primeira consellería da muller en Galiza, a terceira no Estado español de 87, ainda que nos pareza que está moi longe, para nós está bastante cerca. É dicir, que, que as políticas públicas que levan polo menos 3, 4 décadas xa pois implementando a perspectiva de xénero, intentando facer leis con perspectiva de xénero, leis contra a violencia machista, pois a lei orgánica do ano 2004, a lei galega do ano 2007, con modificacións pois no 2016 e recentemente neste ano para introducir a violencia vicaria. Que hai aí todo ese traballo institucional, académico, pero hai tamén outro traballo, que outro fío, que é o fío da rúa, dos movimentos sociais, de moitas mulleres que fixeron un traballo moi grande, militante, que nos igual creemos que non nos estamos neste momento, que xa fixeron o seu esforzo de activismo. Eu creo que o activismo sempre é necesario. Mas o feminismo da rúa sempre foi vanguarda e debe, na miña óptica, esa é unha opinión personal, debe ser sempre vanguarda. Igual as políticas públicas non poden ter correr a mesma velocidade, porque, as institucións tienen certos engranaxes moi difíciles de mover, que hai que estar empurrando constantemente, pero se algo ten a rúa e o activismo feminista, ter sido capaz de pensar sempre outro mundo dende o desexo, dende o compromiso, dende a búsqueda fundamentalmente de espazos de liberdade. E as mulleres sabemos moito das dificultades de buscar esos espazos de liberdade. Por iso me parece tan importante esta última charla coa que se pecha esta xornada de hoxe, xornada para min especialmente emocionante, por cuestións, podedes imaginar, biográficas e vitais, pero tamén por ver a tantas mulleres novas pensando e seguindo unha estela de traballo colectivo, porque ao final o traballo feminista é un traballo de tecer con moitos fíos, esos 3 que antes intentei falar, pero realmente son moitos fíos tecendo xuntas. Porque se hai algo que nos costa é a xenealoxía de mulleres. Estamos moi acostumadas a falar dos mentores, non? E además en filosofía nos podes imaginar, si aquel es discípulo de aquel, el outros discípulos de los discípulos de los discípulos. En cambio, a mentoría en femenino costa moito máis recoñecela. Escoitamos a mentoría de grandes mulleres recorrendo a homes, pero é difícil ese recoñecemento do saber das mulleres, veces o saber cotiá, ou sexa o saber académico, ou sexa o saber no activismo.
E non creo que sea un recoñecemento algo así como para adorar as cinzas, sino para o que é legar, ¿no? Que é pues, dar as ferramentas cos acertos e tamén cos erros. A historia da conceptualización, da saída á rúa, da violencia machista é un constante proceso. É dicir, no 89, o recordaba con Paz Filgueira, se introduce no Código Penal o concepto de malos tratos, que eso nos sona malos tratos. Recordo a primeira charla que fun a Consellería, vamos, que organizaba a Consellería de Vigo, o que escoitei ali, pois era o ano 91, malos tratos, pensade en poucas décadas o conseguido, leis orgánicas, leis que introducen moitas formas diferentes de violencia machista, ahora, non? Os brillantes traballos que escoitamos, por exemplo, a Sabela Pérez falándonos esa violencia institucional e como temos que introducilo no noso ordenamento xurídico, temos pendente o debate da violencia obstétrica tamén para introducilo, o que se leva camiñado e modificado a concepción da violencia de xénero, perdón, a violencia sexual. E en sentido, pois toda a investigación e o camiño desta xoven investigadora como é Raquel Fernández Reguera, creo que vai nese sentido. Nos construímos señaloxía de mulleres tan importante, o Consello da Cultura un exemplo, o traballo que se fai dentro do Centro de Documentación e Investigación Feminista o é, pero porque tamén aspiramos e queremos ter historia en femenino. Como decir, poden coexistir perfectamente esa xenealoxía e a historia, pero o rastrezo, a búsqueda que, por exemplo, pois fai Raquel nas súas investigacións do movimento feminista, das mulleres que quedaron esquecidas, das mulleres que empezan, non, a sair a luz, nos fai pensar que igual non eran tan poucas. Simplemente, pois, se botou sobre elas pois, unha especie de fume de esquecemento. Cando as atopamos, tamén nos fan pensar que igual pode existir retrocesos. Por que non? Porque na historia nunca para nada é lineal, sino que vamos vendo curvas no camiños, voltas e reviravoltas, espirais. Por lo tanto, é tan importante que en unhas jornadas sobre novas formas de violencia estedes vos, as mozas, as que tedes que seguir buscando e rebuscando e seguramente legando, pues para min, algo tan importante como que fai Raquel, que buscar tamén no propio movimento feminista. Que hai aí? Cales foron as súas reivindicacións? Por que tan importante o movimento feminista na transición? De onde viñan? Cales son as reivindicacións? Como van mudando esas reivindicacións? Como son agora? Cales son as que tedes como retos de futuro? Descubrir mulleres e facer ese activismo na rede, mulleres galegas en Instagram e a súa conta, que, bueno, pois unha forma de que as mozas tamén vexan esa necesidade de pensarnos en femenino. E moitas veces cando nos din, bueno, xa vos estades pasando, pois os que os coitei esta mañá varias veces no meu centro de ensino, seguramente que todo se declinará en masculino, que todo dereito sexa masculino e que todos os presos, esta plaza, no, que teñamos o poder eclesiástico, o poder civil e o poder do coñecemento na mesma plaza e que todos sempre foran en masculino, non foi pasarse, o sea, non foi un pouco moito. Por eso que, bueno, pois un placer que Raquel nos vaya a falar justamente de eso, de como buscar a través da disciplina da historia as mulleres que quedaron esquecidas, as mulleres que traballaron no movimento feminista e tamén quedaron esquecidas e que como toda esa parte do olvido colectivo é unha forma máis de violencia institucional, unha forma máis de violencia epistémica que temos tan normalizada que a veces cando abrimos un libro de historia non nos damos conta siquera de que as imaxes sempre son en masculino. Por iso que, Raquel, pues nada, moitas grazas e adiante. Bueno, moitas grazas ao Consello da Cultura Galega por organizar estas xornadas, a María Xosé e a Mariam, que bueno, me trataronme genial no CEDIF, estou moi agradecida por deixarme investigar e que poñades todo ese coñecemento a disposición das investigadoras e da xente interesada en coñecer a historia
do movemento feminista en Galiza. A miña intervención vaise centrar nas expresións da violencia institucional exercidas contra o movemento feminista en Galiza durante a transición. Estas expresións podémolas ubicar no amplo campo da represión política que está íntimamente relacionada con outros dous conceptos que son o control social e a coerción. As accións violentas que vamos analizadas son identificadas con esa represión máis recurrente por parte das autoridades, quizáis menos cruenta, pero que ten uns claros fins coercitivos e desmobilizadores. É dicir, vamos a pôr o foco na prohibición sistemática de actos públicos, nas cargas policiais, nas detencións, as sancións económicas e as disolucións e intervencións policiais. Todo isto contra un movemento cuxas manifestacións eran pacíficas, de modo que intentaremos entender cal era a función desta violencia institucional no seu contexto político e social. Como sabedes, a violencia institucional non é fácil de rastrexar, xa que os organismos públicos sempre van intentar ocultala ou intentar xustificala de alguna maneira. De feito, durante anos vendeuse ese discurso oficial que fala dunha transición pacífica e modélica, dun exemplo exitoso de cambio dun réxime dictatorial a un estado democrático sen ningún tipo de derramamento de sangue, pero, sen embargo, se atendemos á prensa da época, menos afecta ao poder, podemos ver como se deixa entrever ou dá conta, segundo o caso, dos enfrontamentos violentos que se produciron entre as autoridades e os opositores reais ou potenciais, como pode ser o caso do movemento feminista, e que dan conta de que ese mito da transición inmaculada e pacífica non é veraz. Por tanto, para este estudo, o que utilizamos foron fontes xornalísticas procedentes do CEDIF, e tamén contamos con algunhas fontes orais que atestiguan estes feitos e que incluso comentan que se quedan curtos. Ao longo da presentación vades a poder ver algúns dos documentos empregados. Tras a morte do ditador Francisco Franco, como sabedes, moitos ancellos de liberdade comezan a expresarse de forma manifesta. O movemento feminista comeza a facerse visible na vida pública a partir deste momento. Para o caso galego, centrámonos no estudo das accións de tres organizacións en concreto, que son o Movemento Democrático da Muller, vinculado ao Partido Comunista, a Asociación Galega da Muller, integrada por mulleres de diferentes partidos da chamada Nova Esquerda ou Esquerda Revolucionaria, xunto a algunhas mulleres independentes, algunhas nacionalistas e anarquistas. E, por último, nas accións da Asociación Democrática da Muller, que era outra asociación feminista, na que había mulleres, sobre todo mulleres vinculadas ao Partido dos Traballadores, e que xurde un pouco máis tarde. Polo tanto, está claro que todas estas asociacións nacen xunto ás tendencias revolucionarias e democráticas de esquerdas contrarias ao réxime. E isto non é só por esa especialidade española neste momento, nesa salida da ditadura, senón que é algo que sucede en todo o globo. Explica moi ben a escritora italiana por qué. A escritora italiana Lidia Cirillo, que explica que as relacións de poder que existen entre os homes e as mulleres son contestadas por lóxicas e linguaxes que poñen en cuestión as ordes xerárquicas.
E a diferencia principal entre a esquerda e a dereita, polo menos como categorías abstractas do pensamento e da política, é que a primeira contesta as relacións de poder e a segunda deféndeas, quere conservalas ou restauralas. De modo que foi na esquerda onde as mulleres atoparon ferramentas para cuestionar as relacións de poder, linguaxes máis capaces de representalas e onde poideron colocar e ser recollidas algunhas das súas peticións. Ainda que, bueno, cabe señalar que nestas asociacións sociopolíticas mixtas, espazos tradicionalmente masculinos, tamén se atoparon coa discriminación e coa subalternidade. Neste momento de crise e incertidumbre no que emerxe o movemento feminista, o Estado español atópase pasando por un proceso de mutación. O obxectivo dos dirixentes reformistas era transformar un réxime dictatorial nun Estado democrático no que se debía sustituir a maquinaria represiva da ditadura por un sistema democrático nun sistema de seguridade pública no que se restableceran as liberdades e os dereitos das persoas. Non obstante, trataban de facer esta transformación sen romper drásticamente coa legitimidade do réxime anterior, de modo que se produciu unha progresiva modificación das leis, pero mantivose a continuidade do Estado a nivel xurídico, administrativo e humano, pois non houbo ningún tipo de depuración. Os dirixentes do gabinete de Suárez estaban convencidos de que a condición sine qua non para culminar a transición de forma exitosa era manter a orde pública. Polo tanto, a transición do sistema represivo non podía ir acompañada dunha total ou real relaxación dos métodos coercitivos. Era fundamental manter a orde, evitando que no ambiente se reproducira esa desorde, violencia e caos que durante décadas a propaganda franquista atribuíra á República. Para manter esta orde, o Estado contou cunhas forzas de orde público herdadas da ditadura e, polo tanto, fortemente influídas polo réxime anterior. Estas foron as encargadas de intentar controlar a actividade dos actores contestatarios nun momento de gran efervescencia colectiva e ansias de liberdade no que as mulleres desexaban recuperar a súa cidadanía, desexaban organizarse, reunirse, alzar a súa voz para volver a conseguir os seus dereitos e denunciar a opresión que sufrían. E atopáronse con grandes dificultades, como veremos a continuación. Os gobernadores civís, como autoridades nas cales o Estado delegaba o seu poder, foron os encargados de prohibir arbitrariamente numerosos actos organizados por asociacións feministas. No caso galego, durante a transición prohibíronse 23 actos organizados por asociacións feministas. Só no ano 76 foron denegados 11 eventos sobre temas relacionados coa situación da muller no ensino, coa situación da muller no traballo, sobre sexualidade, planificación familiar ou sobre os delitos específicos da muller, é dicir, o adulterio, o amancebamento, a prostitución, a despenalización e difusión de anticonceptivos ou o aborto. Todas estas cuestións estaban penadas polo Código Penal español. Todos estes delitos desexaban que foran erradicados. A maior parte desas prohibicións que tiveron lugar en Galiza foron obra do gobernador civil de Pontevedra, Gervasio Martín Villaseñor García, quen proviña das filas do franquismo, e que primeiro se adscribira a UCD para posteriormente pasar á Alianza Popular. De modo que é patente a súa concepción, a súa querenza polo feminismo. Sen embargo, non só denegou permisos ás asociacións feministas, senón tamén a entidades culturais que desexaban organizar eventos de interese para as mulleres. Por exemplo, no ano 77 prohibían a celebración dunha mesa redonda sobre a situación da muller na conserva. Cales eran as razóns?
Pois, segundo o gobernador, que o solicitante do permiso para realizar este acto non ostentaba a representación legal da asociación. Pola contra, o portavoz desta asociación declaraba ante os medios o seguinte: "Resúltanos moi extraño que se nos proíba un acto cultural por este motivo cando hasta agora foi o mesmo secretario solicitante de todos os actos que se viñeron realizando. Ven a ser este feito, coidamos, un uso discriminatorio da lei que para un sector de socios desta agrupación, neste caso as mulleres da conserva, que solicitaran da directiva a realización dese acto. Neste caso vemos que a prohibición ten unha clara intención discriminatoria cara a un grupo concreto, que son as mulleres traballadoras, pois nunca antes se lles prohibira un acto a esta asociación. Con este veto, o que se pretendía era evitar que as mulleres se reunisen para falar dos seus problemas, co fin de impedir que se pudera dar unha certa organización e que levaran as súas reivindicacións ao terreo público. Con respecto aos feministas acontecía pois o mesmo. Non interesaba que máis mulleres tomaran conciencia da situación de opresión que vivían e que se sumasen a un movimento que cuestionaba pois todo, cuestionaba o sistema sexoxenérico, cuestionaba a institución familiar, demandaban dereitos como o divorcio ou o aborto nun país no que a Igrexa tiña gran influencia e demandaban incluso pois, a ruptura democrática. As feministas consideraban que estas prohibicións eran totalmente antidemocráticas e que non estaban para nada en consonancia co espírito democrático que adoptara o goberno de cara ás primeiras eleccións estatais que tiveron lugar no ano 77. Con estes atrancos que tiñan para facer públicas as súas demandas e problemas, tiñan a sensación de que non se lles quería dar o dereito a participar na vida social, na vida pública, ese espazo que fora vetado durante tantas décadas. Parecía que pretendían, e realmente pretendían, manter as mulleres nesa domesticidade, nesa sumisión que impuxera a ditadura. Todo isto, a pesar que xa no ano 76 se viñan levando a cabo algunhas reformas que despenalizaban o dereito á reunión, á asociación e á libre expresión. Os motivos principais que alegaban as autoridades para prohibir estes actos acostumaban ser os comentados problemas legais, como a situación de ilegalidade na que se atopaban as asociacións organizadoras. Tamén había outro tipo de alegacións, que era que o acto, segundo a consideración do gobernador civil, puidera supoñer unha ameaza para o mantemento da orde do espazo público e da paz social. Como aconteceu no ano 78, cando o gobernador civil de Pontevedra decidía prohibir por 2 veces a celebración dunha manifestación pro divorcio, segundo él, por la falta de legalidad de algunas organizaciones y por el peligro de posible alteración de la tranquilidad y paz ciudadana, dado el delicado del tema y las opiniones contradictorias sobre él existentes. O gobernador atrevíase a dar esta resposta cando todos os sondeos da época daban conta de que a maior parte da poboación española se posicionaba a favor do dereito ao divorcio. Sen embargo, esta resolución era o resultado dos incidentes que se produciran anteriormente noutra manifestación pro divorcio que tivera lugar na Coruña. Nesta marcha producírase un enfrontamento entre 15 individuos da extrema dereita e un grupo de manifestantes e por esta situación multárase aos organizadores da marcha, é dicir, as asociacións feministas. Non só por isto, senón porque tamén aparecera unha bandeira republicana, o cal agravaba a situación. De modo que, ante a posibilidade de que se puidera volver a repetir este suceso, que de feito foi así, noutras manifestacións producíronse accións violentas por grupos de extrema dereita que se dedicaban a lanzar cócteles molotov. De feito, nunha manifestación que tuvo lugar en Santiago, unha muller foi alcanzada polas lapas e queimáronlle as pernas.
De modo que ante estas situacións o gobernador civil prefería denegar o permiso antes que blindar e protexer os dereitos democráticos das manifestantes. As prohibicións foron habituais e duraron pois ata o ano 80. É dicir, que a pesar das reformas do 76 xa mencionadas e da aprobación da Constitución no 78, que dicía que as forzas do orden tiñan a misión de protexer os dereitos e liberdades, ademais de garantizar a seguridade dos cidadáns, continuaban a negarse dereitos fundamentais ás feministas. Cabe sinalar que non só as asociacións feministas viviron estas prohibicións, senón que calquera actor político de carácter progresista podía sufrir a suspensión das súas actividades. Pero para o movemento feminista o machaque foi constante. O que sí detectamos é que estas prohibicións fanse de forma arbitrarias, xa que nalgúnas ocasións sí que lles permitiron os seus actos, pero noutras, na maioría, se lles denegaban. Pero ao mesmo tempo, na mesma data, permitíase conferencias ou encontros de sindicatos ou partidos políticos que gozaban dunha maior forza. De modo que en certas ocasións vemos como non se trata da mesma forma a todos os grupos contestatarios e que hai unha vontade coercitiva selectiva, que consiste en reprimir a uns grupos e tolerar a actividade de outros dependendo da ocasión. Segundo o sociólogo Charles Tilly, esta situación acostuma darse nos estados débiles, como era a transición, que estos estados, por un lado, vense obrigados a incrementar os seus umbrais de tolerancia, pero por outro, facilita menos acción colectiva e dirixe preferentemente a súa prohibición cara a grupos que consideran menos poderosos, como son as feministas. É máis fácil demostrar a súa forza contra este tipo de actores políticos que contra outros máis poderosos, como poden ser grandes sindicatos ou partidos políticos que tiveron certa forza durante a transición. Ademais destas prohibicións, as autoridades tamén se encargaron de sancionar económicamente e deter as integrantes das asociacións feministas por desenvolver actividades que consideraban subversivas. Traio aquí algúns casos. Por exemplo, a finais do ano 76, dúas mulleres do MDM eran sancionadas en Ourense co pago dunha cantidade desorbitada, 50.000 pesetas cada unha, por difundir uns panfletos que anunciaban a celebración dunha conferencia sobre planificación familiar. Pouco tempo despois eran detidas en Vigo outras 3 mulleres por percar cartéis pola noite, o cal era un agravante, mulleres pola noite. Pouco tempo despois, no ano 78, eran detidas outras 6 mulleres por estar na rúa en Pontevedra cunha mesa unha mesa pequena na que tiñan propaganda e libros para a súa venta. Non tiñan permiso do gobernador civil, entón a policía decidiu intervir, requisarlles todo o que tiñan, metelas no furgón e leválas pois á comisaría, onde foron identificadas, tomáronselle declaración e puxéronse pois a disposición do xuzgado de instrucción de Garda. Este tipo de penalizacións desproporcionadas pretendían servir de exemplo para o resto de mulleres vinculadas a organizacións sociopolíticas opositoras ao réxime e, sobre todo, feministas. Con estes castigos exemplarizantes pretendíase sancionar a conducta das persoas que promovían un modelo de muller diferente, mulleres activas que estaban na rúa. Este tipo de modelo era considerado desviado fronte ao modelo que fora defendido polo réxime e que todavía pervivía, que era ese modelo basado na domesticidade feminina.
Sen embargo, o obxectivo fundamental era desmobilizar as implicadas, ou polo menos intentalo, infundir medo a posibles aliadas e, en certa medida, esta situación, xunto ao tratamento que a prensa facía destes sucesos, axudaba a manter, en certa medida, esa idea negativa que existía das feministas en certos grupos sociais. Como comentábamos anteriormente, os corpos de seguridade do Estado foran herdados da ditadura. Eran unhas forzas conservadoras e reacias aos cambios. Na maior parte dos actos violentos perpetrados contra as feministas foron a mans da Policía Armada, máis coñecida como os grises, o que hoxe son as forzas antidisturbios que se encargaban de disolver toda concentración ou manifestación que tivera lugar en zonas urbanas. Eran unhas forzas moi militarizadas e vinculadas aos valores do réxime e vivían axenas a todos os cambios sociopolíticos que se estaban producindo. O seu obxectivo principal era acabar coa subversión, é dicir, dispersar e evitar sistemáticamente todo tipo de concentración das masas. Nós vamos a centrarnos nesta violencia da Policía Armada e para ello traio algúns casos, por exemplo, algúns casos que podemos rastrexar na prensa e que dan conta de que o acoso cara as feministas e a persecución das forzas do orde era habitual e tamén que o desplegue de medios que empregaban era totalmente desproporcionado. Por exemplo, no ano 77, temos aí na foto máis grande, unha manifestación organizada en repulsa da violación de 3 nenas por 2 empregados públicos do Concello de Vigo, onde no medio da marcha aparece a Policía Armada cos seus jeeps, que eran uns todoterrenos dos que foran dotados a finais da ditadura para poder intervir con máis rapidez no espazo urbano, e xunto a estes policías armados en jeeps acompañábaos un autobús cheo de antidisturbios. Ante esta situación, moitas persoas, entre as que había mulleres con nenos, persoas de idade avanzada, decidiron pois fuxir. Tras falar coas autoridades, as feministas intentan falar coas autoridades para poder proseguir coa marcha explicándolles cal é o caso, cal é o motivo da manifestación. Logran entrar en razón, porque é un caso que realmente conmocionou a sociedade viguesa e consiguen continuar. Sen embargo, prodúcese pois unha ruptura da marcha, paralízase o tráfico rodado, e isto volve a facer que aparezcan outra vez a Policía Armada con sirenas, apresurándose, e todo isto provoca ao final pois unha desbandada, xente correndo, gritos, e finalmente acababa co lanzamento de botes de fume e un coche ardendo. Pola contra, noutra manifestación que tiña lugar pouco tempo despois por un caso de acoso de abuso sexual no ámbito laboral contra unha muller que traballaba no Corte Inglés, non houbo opción de diálogo. Directamente cargaron contra as mulleres presentes. Por que? Porque non era o mesmo intervir nunha manifestación que se estaba producindo en repulsa dunhas menores inocentes que intervir contra unha manifestación cuxo motivo era pois o sufrimento que se produciran acoso sexual no ámbito laboral. Os prexuízos dos policías automáticamente o que facían pois era desconfiar do relato da víctima, polo tanto preferíase optar por acalar a reivindicación e o descontento das feministas. Despois de rastrexar todas estas noticias, deducimos que era habitual que a Policía Armada aparecera en todas as concentracións e manifestacións das feministas facendo un uso
da forza e demostrando que tiñan medios suficientes para facelo. Normalmente deixaban que se xuntaran para posteriormente obligalas a disolverse. Esta era unha forma de demostrar simbólicamente a capacidade que tiñan para dominar a través duns medios que posuían e que exhibían. Deste xeito demostraban un poder que incluía por unha parte unha ameaza e pola outra unha advertencia. Outro tipo de violencia simbólica era a confiscación de pancartas, de bandeiras, mesas como estas. Estes eran os tipos de postos que poñían na rúa. Ou tamén xestos como arrancarlles de forma violenta as pegatinas que levaban pegadas á roupa. Por exemplo, no caso, isto aconteceu nunha manifestación silenciosa que se realizou en Vigo en solidaridade coas mulleres iranís. Este tipo de conductas representaban de alguna forma pois o aplastamento do movemento, o sea, coa eliminación destas ideas plasmadas na súa propaganda, nas pancartas, trataban de facer desaparecer as reivindicacións do feminismo do espazo público, aínda que fora de forma momentánea. Aquí cabería falar tamén pois da responsabilidade dos homes, porque tampouco podemos relativizar o peso da responsabilidade individual dos policías, que estaban fortemente marcados pola ideoloxía do réxime. Para ir traía aquí unhas noticias sobre outros países que demostran que este intento de control e de coerción e de represión contra o movemento feminista non só tivo lugar no Estado español, senón que tamén se deu noutros lugares do mundo. Por exemplo, trae un caso de Alemaña e outro de Australia, co cal non é unha excepción. Neste gráfico podemos ver tamén como as accións violentas van diminuindo cara ao ano 80, sen embargo, volve a subir no ano 82 por mor dun caso concreto, que é o caso da violación de Gemma Moure, unha rapaza que foi violada por un policía, por un municipal e por un membro da brigada político-social. Claro, todo isto pois provocou a reacción das feministas que expuxeron públicamente quenes eran as persoas que cometeran a violación, denunciaron que non estaban seguras na súa cidade, que esta muller estaba sufrindo presións para que perdoara o delito destes individuos que puideran continuar coa súa carreira. Claro, todo isto implicou que foran reprimidas outra vez con multas, con intervencións policiais, disolucións, confiscación de pancartas, propaganda, todas estas cousas que temos visto ata o de agora. Para finalizar, podemos dicir que nun momento en que se abriron oportunidades políticas para o movemento feminista, nun momento en que se auguraba un cambio de réxime, as mulleres atopáronse con numerosos problemas para exercer dereitos fundamentais como o dereito a manifestarse, a reunirse ou expresarse públicamente. A pesar das reformas legais que se estaban realizando nesta transformación cara a un réxime democrático. Os gobernadores civís e as forzas do orde actuaron de forma arbitraria e desmensurada, de modo que estes intentos de control tiñan tamén unha intención de modificar os seus comportamentos. Pola contra, noutras ocasións sí que houbo certa tolerancia e incluso se intentou asimilar o movemento feminista ofrecéndolles unha subsecretaría da condición feminina, que era un organismo que quedaría integrado no Ministerio da Cultura, nun ministerio
sí, do Ministerio de Cultura de Pío Cabanillas. Esta era unha medida que se tomara noutros países como Francia ou Portugal, e o Estado intentaba facelo pois como unha forma de darlle un cauce e que deixaran de molestar, porque o movemento feminista o que foi molesto porque criticaba constantemente ao goberno, porque quería que se tivera en conta a súa voz, a voz das mulleres a hora de levar a cabo un montón de reformas legais, e querían tomar parte pois, do espazo público, algo que lles fora denegado durante décadas. E, bueno, ata aquí. Moitas grazas por escoitarme. Pois parabéns a Raquel, nos sitúa nun momento que, bueno, que moitas non vivimos, éramos en nenas, pero que escoitamos das maiores e que tamén nos ten que facer pensar cara ao futuro. Entón, bueno, temos un tempiño para un coloquio a respecto destas tres intervencións, la de Raquel, la de Isabela e la de Amara. Se queredes, pues, facerles algunha suxestión, comentario, pregunta, intervención, aporte, comentario crítico, o que queirades, o que simplemente pues, poñamos un pouco en común, ¿no? Este fío de que pode ser a violencia institucional, a violencia institucional exercida por a forza, por os grises que, bueno, que os recordamos, os recordo, seguro. Además, eu era adolescente en Euskadi, recordo perfectamente os grises, tenían a rúa absolutamente tomada, constantemente tomada, o sea, non sei, se eran moitos, estaban constantemente saindo. Bueno, pues esa violencia institucional, ¿no? Das forzas de cuerpos de seguridade, das propias institucións, ¿no? Dun estado represivo, ou despois formas máis sutís nas que se exerce esa violencia institucional, incluso facendo un pouco de autocrítica, ¿no? Todas e todos, ¿no? Nos dos traballos reproducimos estereotipos, emitimos suizos de valor, temos presuizos e a veces, decir, somos parte dese patriarcado, non? E que eu digo, non é que estemos objetivamente fora, non? Sino que moitas veces, bueno, a nosa práctica docente, sanitaria, administrativa, o xurídica, pois se contribúe a esa reproducción, non? Agardamos que nesta casa que se nos acolle, que consiga a cultura galega, pois vayamos, non? Pois intentando limitalos, pero é certo que se entramos e podemos ver pues, igual a nosa historia de Galiza, pois sempre parece que hai moitos señoros, as mulleres, vemos que exemplo das irmandades da fala, ¿no? Que costou que se coñeceran as irmandiñas, non porque non estuveran, sino bueno, pues así podríamos facer por cada época histórica, entonces. Pois eu quería facer unha pregunta sí. Hai que, porque así queda grabado. Sí, os que están seguíndonos non nos escoitan. Bueno, primeiro quería darvos as grazas por organizar esta jornada que me pareceu moi interesante, as persoas que a organizaron, as mulleres que a organizaron e sobre todo as tres mulleres que nos tuveron aquí entretidos con cousas tan interesantes e que para min aportaronme moito. E quería preguntarlles especialmente porque falaron máis relacionado co que é a miña materia e a miña rama, aínda que a intervención de Raquel pareceume fascinante, gustoume moitísimo, pero como eu son do sector xurídico, pois quería un pouco preguntar tanto a Mara como tamén tocou temas Sabela, que eu creín entender que de algún xeito a vosa conclusión para intentar paliar esta situación de violencia institucional radica na formación para poder impartir unha xustiza con perspectiva de xénero, se non entendín mal. E quería vos preguntar se non vedes algunha outra solución que se poida aportar a parte desta formación para impartir esta xustiza con esta perspectiva, porque a min algunhas cousas ocurrenseme. Entón, se a vos, a parte desta formación, se vos ocurriu algunha cousa máis para intentar atallar este problema que temos de violencia institucional
como moi ben expuxestes nos vosos casos, tanto no tema da manada, no tema da maruxaina, en casos que analizastes aquí esta tarde. Pois, a ver, es que todo ten unha interpretación. Por eso eu penso que por moito que se lexisle, incluso legislando con perspectiva de xénero, despois se hai unhas persoas que van a interpretar esa legislación sen perspectiva de xénero, pois sempre poden transgiversar as cousas, non? Eu, ademais de formación, penso que a clave está en deconstruir esa cultura patriarcal, esa construción patriarcal na que vivimos, non? En desmontar, como ben dixen, a masculinidade hexemónica e empezar a construir unha cultura, unha sociedade pois igualitaria. Eso non se soluciona con formación ou con cursos ou con unha materia na carreira. Iso é moito máis profundo. Iso é unha cousa casi individual, non? Eu pasei por ese proceso. Eu na miña casa tiven unha educación que eu considero feminista, pero eu teño outros axentes de socialización. Eu cheguei un momento na miña vida de muller que tiven que darme conta de que debía de deconstruirme a través de leer, de intercambiar, tamén da miña participación no feminismo, pois fun deconstruindo a miña identidade como muller. Eu penso que es que é moi complexo, Sí, pero penso que é moi complexo, sí. o que da cuestión Sí. é esa, grupos de novas masculinidades, bueno, non sei se respondín a tua pregunta. Seguramente, o sea, eu estou desexando escoitarte a ti tamén porque Sí, bueno, eu concordo totalmente con Sabela, pero claro, que eu creo que é un problema tan de raíz, un problema tan estructural, que non chega con que metas unha hora, como dicías, de perspectiva de xénero nunha carreira de dereito. Non, o problema é anterior, o problema é dende que nace unha persoa, o problema é que ten que ser un procedimento consciente de todas as entes sociais e de todas as persoas para erradicar ese problema. Non vale que ora legislemos porque estamos fartas de legislar, estamos fartas de ler leis que non se entenden, que se entenden mal, que despois non sei que interpreta non sei cuánto e non sei que interpreta lo outro. Entón, claro, un problema tan de raíz que ten que ser algo que se tome en serio e que se faga dende os primeiros momentos da socialización das persoas. Entón, claro, pois dende os colexios, dende os institutos, dende todas as facultades, todas deberían ter unha materia revisar a nosa propia historia tamén, revisar as nosas donde vimos e, bueno, pois eu tamén estou moi desexosa de escoitar porque No, a ver, eu non é que teña a chave para abrir as noces, eu teño non a teño, pero de algunhas cousas que comentastes, por exemplo, Sabela, a min ocurrenseme determinadas cuestións que se poderían solucionar, por exemplo, a parte de conformación e con esta fase que falades moi ben de desaprender todo isto que temos, esta bagaxe que temos anterior deste paternalismo, deste patriarcado, de todo isto, hai cousas que se solucionan con diñeiro. Bueno, claro, que hai que ter ganas de solucionar o problema. Hai cousas que se solucionan con diñeiro. Por exemplo, unha das cousas que di Isabela, este entorno hostil que moi ben coñece Paz, que hai nos xulgados onde unha muller chega e xa parece que se lle quitan as ganas, non? De denunciar ou de expoñer ali o que queiras expoñer, porque aquilo é algo, pero horrible xa, non? Pois solucionas ao mellor coas salas Gesell, con entornos máis amables, é dicir, pero que pasa? Costan cartos e hai que poñer diñeiro para isto. Ti mesma decías, nos CIN só hai unha asesora xurídica e unha psicóloga, falta unha traballadora social, pois poñer nos CIN unha traballadora social. No Imelga están uns que están en unhas listas e hoxe van para aquí e mañá van para lá. Bueno, pois poñer a xente que este estable con esa formación, porque eu vexo informes psicosociais do Imelga
que ao mellor atenden unha psicóloga, unha traballadora social, tens que pedir unha ampliación pasados 6 meses, e xa os atenden outros traballadores e outras psicólogas distintas, co cal, eso xa non pode sair ben, nin dedicándolles a familia 45 minutos. Entón, hai cousas que, incluso, fíxate que che digo, Amara, incluso o da Maruxaina hasta se soluciona con cartos. Bueno, todo non sei, Sí, pero o da Maruxaina hasta se soluciona con cartos, porque eu son abogada da acusación no tema da Maruxaina, non? E, por exemplo, descoñezo cal é, porque, a ver, coñezo ao xuíz, pero non o coñezo profundamente, quer dizer, descoñezo cal é o motivo que o leva a dictar ese auto, non? Pero el non é un troglodita, quero dicir, a miña apreciación personal, sin ningún fundamento de nada, a miña apreciación personal é, ten un xulgado colapsado, totalmente, desbordado. Chegalle un asunto con 80 víctimas. Eu pídolle oficios ás páxinas web porno onde están aloxados os vídeos en Alemania, en Ulan Bator, en non sei onde. Claro, de repente ve aquelo e di, no, eu busco aquí unha cousa para sobreseguimento e archivo. E que lles den que onde me van a colapsar o xulgado. Non é porque, a ver, estou falando demais, quero dicir, non sei o que está na súa cabeza, pero refírome que non me parece que sexa por unha cuestión práctica de traballo. Non creo ni siquiera que fora porque ele este pensando que non atenta contra a súa intimidade. Bueno, eu vou archivar, se ninguén recurre, xa se verá. É o que me parece a min, quero dicir que se nese xulgado estuvera organizado o traballo de outro xeito, ao mellor non archivaba. Ao mellor seguía investigando e non tiña que ir á audiencia a decirlle, oiga, pero é a saturación de todos os... Pero, mira, é verdade que se con diñeiro e con vontade se solucionan as cousas, pero os orzamentos do Pacto do Estado, por exemplo, houve moito diñeiro, se lle deu a concellos moito diñeiro, hai concellos que o saben administrar ben e fixeron moitas cousas, pero hai outros que se dedican a comprar libretas e mochilas o Día da Muller. Claro que se non hai esa perspectiva de xénero, e ás veces é totalmente por total descoñecemento, non é porque non saben en que gastar, porque non detectan as necesidades das mulleres. Entón, pois, se dedican a facer merchandising e publicidade. No, porque se sigue considerando como cousas de chicas, non? Sí, bueno, es que estos son problemas de chicas, entón xa, bueno, que lo solucionen entre ellas. Un pouco así ese infantilismo con que se ven estos temas tamén. Pero, bueno. Bueno, pois moitas grazas, porque me gustaron moitísimas vosas aportacións. Hai que apagar aquí. No. Ai, que... Será este o que hai que apagar? Ai, es que este todo non está encendido. Claro, é que é un problema de que alguén bloqueou. Hai un que está bloqueando. Non, se non vente aquí. Pero ven, sino aquí, se pregunta dende este. Ou dende ese. Bueno. Xa. Somos conscientes no debate que preferir es eso. Mira, este funciona ahora. Este de aquí está funcionando. Hay uno que está funcionando. Aquí este está funcionando. Bueno, lo primero, me estoy muy contenta
por haber podido venir y participar en estas jornadas. Y luego estoy muy decepcionada porque creo que uno de los grandes problemas de por qué no se puede deconstruir y de por qué las cosas no cambian es porque seguimos sin ser conscientes de la gravedad de los temas que abordamos. A sala está vacía, entre comillas, ¿no? Tenemos que entender que nunha sociedade en Santiago de Compostela, Compostela en negro, pero aquí eu non vexo realmente eso, non? Entón penso que dende a miña posición, eu como educadora social agradezco moitísimo porque somos imprescindibles e todavía non se entende que a educación e a formación é a base do ser humano. As persoas non chegan cun bagaje aprendido, aprenden ao longo de toda a súa vida e sempre se pode cambiar. Ti puxeches o teu exemplo, penso que aquí poderíamos poñer moitos exemplos. Eu sí son da transición, eu nacín en dictadura, eu sí son consciente de todo o que Raquel falaba, non? Ainda que era nena, pero teño o relato dos meus pais, non? Dos meus tíos, dos meus avós. Precisamos, penso e sigo pensando, que precisamos sensibilización, conciencia, concientización da xente. Isto non é o que decía, non sei quen foi en algún momento, isto non é unha broma. Están a matar as mulleres. Eu traballo nun colectivo que falaba con miña compañeira, se non somos capaces de que nunha comisaría respeten o relato dunha muller víctima española co seu DNI estupendo, nós traballamos con víctimas de trata, estranxeiras, prostituídas, que chegan os recursos que temos neste Estado de Dereito, e se o testemunho dunha muller nacional, estupenda, española, con todos os seus dereitos non se respecta, imaginade o que nos encontramos coas víctimas de trata. Entón, estou contentísima de vir aquí porque me sinto parte, non? Porque ás veces pensas que estás sola. Cando chegas o que falaba, de unha preconstituída, como trata o propio xuiz, non? Diste, que isto non ten... O sea, esta muller é violentada, totalmente, bueno, é unha cuestión. Entón, agradecida, e dende aquí, pois, como parte asistente, por favor, que non se acabe, aínda que só veñamos 3. Que sigamos, porque en algún momento contaxiaremos. Eu penso que a base de estar o feminismo, sí, as encarcelaban, pero aí están, non? E aí estamos. Hoxe todavía saímos á calle, non, a decir eu si te creo. Entón, pois nada, agradecida polas ponencias, pareceronme exquisitas as 3. Sodes xovencísimas e estou, vamos, abrallada. Traballo con xente moi nova, super excelente no traballo e realmente para min ver que aínda que nós xa nos vamos gastando, ven aí unha xeración potente. Así que a noraboa polos premios, pola vosa participación e aos que fixetedes posibles estas xornadas, tamén a vosa, bueno, o meu agradecemento e a noraboa. Muchas gracias. Educacional, que permite que a día de hoxe se pueda pasar. Por lo tanto, sin ser optimista, porque para mí el optimismo non hai, creo que tampouco debemos unir os focos. Porque creo que hoxe estamos vendo o resultado de tantas outras que xa nunha novela. Non importa que isto non sobre, da igual. É simplemente para transmitirte un pouco de ilusión, porque sin ter ilusión e sin querer seguir nesta tarefa, pois sería moi fácil que nos casásemos antes, non? E nada, que somos máis que 3. Estamos... No, pero están escoitando por streaming, están participando para chegar aquí
A ver, E temos para... que entender que tamén para a xente a veces é difícil moverse a Compostela, os vídeos quedan colgados, o sea, afortunadamente hai moitísimas actividades en moitos concellos, nos centros de ensino, que creo que a veces valoramos, ainda que queda tantísimo, pero valoremos o feito. Es decir, para moitas das mulleres que, bueno, que estaban, lo que contaba Raquel, ¿no? Pulando por o divorcio, por o aborto, era impensable, pues creo que moitas vas conseguidas, ¿no? Por o movimento feminista e polas mulleres. En temas de violencia, bueno, pues más que vivir desde dentro dos propios lugares, creo que non é solamente cuestión de orzamentos, que en moitas, o que ocorre cos orzamentos é que mostran a vontade dos gobernos, e os gobernos, bueno, pues eso, as libretas, as mochilas, e moitos que cos orzamentos dos pactos de Estado, cando claramente, bueno, a formación non é simplemente instrucción, é concienciación. Que ocorre nos concellos? Que ocorre en Melga? Por que non hai unha formación continuada? Por que non se existe esa formación continuada? Por que se valida que a formación que se dá a veces en igualdades es online? Como que online? Es decir, online non permite a concienciación, non permite o debate que pode haber aquí, non, que permite que cubras un cuestionario e que con eso pues, digas que tes formación online. Creo que claro, que hai unha parte moi importante de complexidade, pero bueno, o traballo eu creo que está aí e bueno. A nivel social sí, pero falta de institucional, pero onde entramos nos encontramos todas as intervencións. Non sei se funciona, non sei ahora. A mí me toca facer as conclusións, pero tamén se me permite unha aportación. Sí, claro, necesitamos aquí que se claro, aparte de eso. Bueno, eu sou magistrada, leo 20 anos na carreira judicial, como xa me di, estou aquí, bueno, hai que aguantar as balas tamén, non? E, a ver, eu teño que lanzar un mensaxe positivo, porque eu estou dentro e sei o que é estar dentro, e sei o que é navegar contra a marea. Non sabe de que forma. Solo por decir, eu empecé no 2011 un xulgado exclusivo de violencia sobre a muller, estuve máis de 9 anos destiñada solo exclusivamente dedicándome a isto en Vigo. Estou falando dun partido judicial de 380.000 habitantes, o máis grande de Galicia, por eso hai un exclusivo, o cal non é positivo, debería haber máis exclusivos comarcalizados. A especialización é impepinable que debe consistir. Eu empecé hai 10 anos a realizar, e me chaman moitas veces para aquí, para a Consellería de Cultura Galega, a realizar exposicións, charlas, este tipo de ferramentas, manifestando, e hai 10 anos o que eu dicía era como unha locura, unha tolería, non? Hoxe por hoxe, a mí, por exemplo, este mes que eu traballo, non? E teño que facer ocos donde poda, porque eu teño que facer o meu traballo diario tamén, este mes me é imposible poder ir a todos os lugares que me están solicitando. Pero incluso de eidos da abogacía, eidos da xudicatura, da fiscalía, isto hai 10 anos era imposible. Por qué? Porque eu que dicía sonaba tolería. Ben, hai 5 anos eu dicía nun programa de radio, recordo que os maltratadores en condena firme debería retirarse as visitas e pouco menos que me dixeron que era unha talibán do sistema. Eu se digo, ben, moi ben, entonces xa non somos 4 tolas, vale? Entonces, a minha mensaxe é positivo, e eu digo eu que estou dentro, e sei o que hai dentro, Eu tamén podo non acertar moitas veces, por déficit de formación, por déficit de medios, por déficit de tempo, porque o tempo é o que existe, o xulgado é un mundo, vostedes ven unha parte, eu vexo todo o que está detrás das mochilas, pero, como indicaba Mar antes, mira, o do tempo, o dos cartos, a igualdade é carísima, vale? Carísima, que quede ben claro. Non hai igualdade sin isto, eso segurísimo. Pagan moitas palestras o que digas, pero se non se pon, non existe. E a formación tamén costa. Mensaxe esperanzador, porque se digo, hai 20 anos que empecé na carreira social, esa formación gubernativa da policía nada que ver co que actualmente concurre. Cousas que hai 2 décadas podían concurrir e as normalizábamos incluso. Ibas contra isto, eu fixe investigación de trata de persoas e seres humanos con fins de explotación sexual, hai moitos anos, estou falando de fai, non sei, que xa tiene moitos anos,
pois hai 17 anos, cando o Código Penal non era este que hai agora, que podías ir dirito contra os trabajadores. Pusen todas as accións e salieron todos asoltos. Nunha investigación durísima, cando eu só tiña 30 anos, cando era unha rapaciña que estaba aí, bueno, vamos anos traballando, pero pouco, non? Empecé con 27, entón pouquiño, e eu me vía contra vento e marea, seguín ca Policía Judicial aí estrictamente, porque para eso está, non é que a Policía Judicial que eu faga investigacións das páxinas web, que a Policía está para eso, non é que la faga eu desde o meu ordenador. E eu me sentín, pois, meses de investigación, a investigación que saleu moi ben, hoxe por hoxe é imposible que saliran asoltos, é imposible que se retirara a acusación, imposible. Era un club, ahora xa non hai clubs, onde ven clubs ustedes? Onde se realiza? Ah, moi ben, exactamente. Moi ben, pero para iso hai que especializar as cousas e que tal, hai que facer unha bagaxe. Pois aquele era un club e se era magnífica, era imposible que non se condenara para min, mínimo con delitos contra os traballadores, que é algo anacrónico e existía no Código Penal, tiña que ser condenado, pois, meses de investigación e traballando nun xulgado mixto, que sabes o que hai que facer gardas, que hai que facer violencia, hai que facer xuicios rápidos e xuicios das fincas dos lindes. E todo eso polas tardes, escoitando as escuchas telefónicas, para que despois se me diga que en Pontevedra retiraron a acusación por falta de... Porque chegaron a retirar a acusación. Xa non sei o que pasou no caso Carioca, quero dicir, eu digo que vin eu, a miña era unha investigación que non foi anulada, non había ningún motivo para anulala, estaba todo correctamente desenvolto e non foron condenados. Por suposto. Sí, sí. Ben. Pero diferente, Eu quería aportar unha idea para as Xa non se pode dicir cousas como hai. Eu quería aportar unha idea para as conclusións de algo que se dixo no estudo no traballo de Sabela, e é que somente Cataluña ten unha legislación que recoñece a violencia institucional en todas as súas posibles expresións, e que a recomendación sería que en Galicia se tivese en conta o que está aceptado a través da aceptación do Convenio de Istambul. Pero non sei se se me escoitaba. Quero dicir, me parece que é un tema tan concreto, nos facemos alusión a iso no folleto, precisamente na presentación, aludimos a legislación catalá, pero iso é máis que factible. Agora vai haber unha reforma da Lei de Violencia de Xénero nestes días no Parlamento, non sei se casualmente iso está incorporado. En todo caso, eu personalmente propoño que nas conclusións teñamos presente que en Galicia existe esa carencia e que é preciso definila. Podemos igualmente recurrir á legislación superior, pero é como unha especie de eiva absurda que podendo facelo non o fagamos. Non sei se hai algunha outra conclusión, Paz, ou Carmen, ou Marián. Nos tomamos nota de todo o que aquí se falou. Creo que nos propios traballos xa hai moitas propostas, pero se hai algunha idea específica, concreta, que queirades ou que vos pareza que debe de figurar como conclusións, Paz, ti estás moderando o tema, así que é que nos quedan 5 minutos. Sí, para concluir. Pois venga. Venga, 5 minutos me dan a venia. 5-10. Me dan a venia para concluir. Entonces, bueno, eu cito, a visión para min é esperanzadora, porque traballo desde dentro e así o teño que ver, así como hai unha década non vexa esta revisión. E vou empezar, teño 5 minutos, bueno, 6. Vou empezar por o final, pero vou explicar por qué. Todo o que sucede a nivel nacional e internacional sempre é un triunfo do activismo social. A loita obrera é un triunfo do activismo social e das mulleres que é unha loita bastante paralela ao obrero, non? Bueno, sempre hai esa frase de hai algo máis oprimido que o obrero, si, a muller do obrero, non? Pois efectivamente debe ser así. Entonces, o activismo social, fíxese, non é relevante, digo que empezo por o final, pero despois vou escalonadamente, porque esta reflexión que última que nos decía, nos facía Raquel brillantemente, que é moito máis brillante do que expón, pasa que o tempo lle compría para non, porque é moito máis brillante, a súa capacidade é moito máis brillante do que puso aquí, e hai máis que velo. Quero dicir que todo isto que levamos detrás, a nivel nacional e internacional, a loita feminista é algo internacionalista e nos temos a abogar para que sexa realmente así. Nos temos que, hai mulleres en todo o mundo como hai obreros en todo o mundo. Quero dicir, estas loitas así de poderes, de discriminación, de xerarquías, deben ser sempre a nivel internacionalista. E España tampouco, evidentemente, non é unha excepción.
De feito, a Lei 1/2004, a Lei de Protección e Violencia contra a Muller, que entrou en vigor en 2004, en decembro de 2004, esta lei orgánica tampouco é casualidade, de acordo? De feito, no ano 98, eu convido a alguén que ten algún interés, un día se aburre na casa, que lea a exposición co Defensor del Pueblo, non o Valedor, el Defensor del Pueblo realiza no ano 98 no goberno de Aznar sobre violencia doméstica. E chamaba así en aquel momento referíndose a violencia sobre a muller dentro da parella. E se chamaba violencia doméstica. E é unha exposición moi brillante que despois ten comparación no Parlamento e isto non é algo casual, é dicir, é que grupos parlamentarios que tiñan constantemente a Federación de Asociacións de España en Mulleres Separadas e Divorciadas, a Federación ou Lobby de Donas de Mallorca, a xuristas Temis, todas estas que levaban xa máis dunha década reunindo con grupos parlamentarios de todas as asociacións políticas sempre quedando en vacío, dicindo, mira, nos están asesinando. Porque ese Valedor do Pou, es para el Defensor del Pueblo, en ese informe establece, concluye que había unha media de 100 asesinatos anuais dentro da parella ou as parella, 100 de media, e 98% tiñen denuncia previa. Un fracaso estropitoso do sistema. En 2 décadas, afortunadamente, xa non podemos dicir o mesmo. As cifras non son así e, por suposto, o 98% non tiña denuncia previa. Non é que sea palacea, pero hai un avance significativo. É dicir, todas estas activismo social que iba aos grupos parlamentarios non é que de repente o legislador tamén é home. A violencia institucional está nos poderes judiciales, nos poderes executivo, no poder legislativo e nas administracións, porque a institución é todo. De acordo? Non é só no judicial, o judicial se visualiza máis porque o que aplica esa normativa, pero o resto das estruturas tampouco quedan. E dixo moi ben Raquel, as universidades tampouco están cumplindo ca formación en materia de xénero, de discriminación e desigualdade como establecen a normativa internacional e nacional. E, por suposto, que debería tamén establecer a normativa autonómica. É dicir, aquí todo este mundo están cumplindo, todo absolutamente. E o activismo social está aí detrás. Todo o que pasou e que indicaba a Mara perfectamente da manada, da igual que sea manada, as manadas son as manadas, da igual que sea de Manresa, que sea de Pamplona, pero sí é verdad que esa sentencia de 2008 foi un tender point moi importante, precisamente porque o movimento feminista estaba moi activo. E o 8M do 2018 foi especialmente reivindicativo, incluso opresivo para a clase política. Pero non é porque se concienciaran con nós, porque non o creo, é porque as mulleres votamos, imos ás urnas e iso duele. Moito, vale? E iso é que te conciencia que nós te mantemos o poder, non as que non votan. Se eres muller, eres estranxeira, non sabes o idioma, tes unha discapacidade, todo o que sume esa muller e que pode ter factor de discriminación pode ser unha bomba explosiva. Pero todo é froito do activismo social. A manada non sigue así. E si é certo, apunta magníficamente a Mara, que insisto que estes traballos de magníficos exposición non reflexan o traballo detrás porque a brevedade da exposición non o permite. Entón, a Mara sí que realmente destaca ese poder hermenéutico, é dicir, o que ti non tes conciencia socialmente, estructuralmente, de que é infracción penal, non o vas a resolver, non o vas a tipificar e, polo tanto, o tribunal non o vai a aplicar. Decía magníficamente un asesor persoal de Richard Nixon, magníficamente, que escribeu as súas memorias hai pouco, creo, os últimos 3 anos, entre todas, bueno, de Nixon e demais gobernantes, e dixo que unha vez presenciara un acto que Richard Nixon maltrataba a unha esposa, presenciou un acto de violencia física. E todo o mundo lle preguntou, nas súas xornalistas, preguntaronlle directamente por eso. Bueno, todía moito contido libre, pero todo o mundo preguntou por eso. E hai 3 anos, 2 ou 3 anos, non recordo ben agora. E ele dixo, pido disculpas, iso, porque eu non pensei que eso fose delito. Vale? Ele pensou que eran cosas de casa. Pido disculpas por non poder dicir ou manifestar aquel momento porque eu pensei que eso non era delito. Entón, o que hermenéuticamente nos interpretamos, o que socialmente se consinte, o imaginario social, o que nos invade, e o que va a repercutir nas normas e que va a repercutir na aplicación das mesmas. E esa penumbra hermenéutica que falabas esplendidamente tamén se concibe e tamén se visualiza nos traballos cotidianos que podemos acceder. Todos, cando abordamos unha cuestión nos xulgados, da igual que sea a Fiscalía, da igual que sea o abogado, da igual que sea o magistrado,
magistrada, todos podemos ver os déficits do sistema, non? Porque moi ben dicía Ángela Carreño, que foi indemnizada recentemente polo Tribunal Supremo despois de que asinaran a súa filla no 2003, un ano antes de entrar en vigor a Lei de Protección Integral dun réxime de visitas, no primer réxime de visitas, a ONU, no Comité de Antidiscriminación condenou a España despois de reclamar a esta señora dicindo que o sistema español debería, non porque se fose España porque fora o país que tocaba, pero podía ser calquera outro, podía ser Australia, podía ser Irlanda, é dicir, este caso era España e decía que nós temos un problema, e eu digo que sí o temos porque eu formo parte do sistema estrictamente, e temos un fallo sistémico. Ela reclamou un total de 52 veces pola vía penal e pola vía civil e ao final se foi entregado ese fin de semana, o primer sábado que tuvo a súa filla, asinou a ela, asinou a mascota, que tamén é moi simbólico, a mascota de súa hija, que tamén é moi simbólico, un acto moi simbólico, despois decidiuse ele, dicía, Ángela Carreño non iba equivocada. E a ONU xa indica, ustedes corresen o sistema ca formación ou cos medios que sexa necesario, porque ustedes teñen un problema sistémico. Se con 52 alertas no ano 2003 non podes detectar que cando menos eso podía ser posible, é que o fallo sigue sendo sistémico. En 2018 pasan cousas como algún asesinato en Coruña do seu menor que tamén tiña condenas penais en violencia, sin embargo, tiña visitas fin de semana alternas con pernota, algo que a mí me parece sinceramente, absolutamente imposible de que se poda cumplir o desenvolvemento integral do menor. Por eso o activismo social está detrás de todo eso, por suposto. Sin activismo social non podíamos ter a Lei de Protección Integral. Sin activismo social, posiblemente o Tribunal Supremo sí vería a normativa vixente, vería as friccións que podía ter a manada, por exemplo, de Pamplona, pero o impacto de xénero que tuvo despois das movilizacións e despois de que precisamente as mulleres saliren á rúa e todo o mundo, pois evidentemente o Tribunal Supremo tiña que realizar que é o que se espera da Corte Suprema, un fallo exemplar, porque iso é o que se espera da Corte Suprema en calquer país, o resto só facemos os restantes. E por eso quiso ser exemplar. Vou recoller todo isto e vou facer unha resolución exemplar e que vai a servir para todas as restantes manadas de todo o resto. Das manadas, pero hai moitas agresións sexuais que non son as manadas. De feito, o gran terrible macro enquisa da Delegación de Goberno contra a Violencia, o ano pasado os publica, establece que só o 8% das mulleres entrevistadas sosteñen que puxeron unha denuncia, só o 8%, é dicir, que o 92% restante non puxo. Por decir, só o 0,9% das denuncias penais de delitos relacionados contra a liberdade sexual, datos do Ministerio do Interior do ano pasado, de 2019, perdón, estrictamente din que só un 0,9% das denuncias que se collen nas comisarías e nos cuartéis, só o 0,9% chegan a ser investigados. Unha cifra atroz, as cifras son as que son, atroz, e ya está. E as horas que está, e magnífica exposición, queda moito por facer e que nos siga moito máis, pero a visión esperanzadora, as estadísticas son as que son e a formación vai a rompir e a senda feminista continúa. Moitas gracias.